Boas, benvidas e benvidos de novo aquí a este programa de música do diario El Progreso. Imos de luxo en luxo, saltando cada día, porque hoxe temos outro invitado super especial da nosa cidade, que está aquí acompañándome. Moi boas, Lis, como estás? Pues moi boas tardes, Jesús. É unha honra terte hoxe aquí con nós. O mesmo, estar aquí con vos. Por todo o que representas, pues, agradezo. Lis, vamos ter así logo unha charla un pouco distendida. Moi amena. Aproveito para aprender moitas cousas, porque é unha fonte de coñecemento moi grande. E ademais sei que tes distintas facetas, porque acabo de descubrir que eres cantante, músico... Bueno, vocalista, agora cantante son os políticos, non? Pero... É certo, facemos esa precisión. Esa pequena precisión. E ademais, eu creo que é sobre todo coñecido por ser bailador, sí. E tamén pois, por ter o obradoiro de Gaitas Lis aquí en Lugo, non? Uh-huh. Lis, así a todo, como son os teus inicios na música? Porque... quero facelo desde o principio, non? Para coñecerte un pouco mellor. Como empezas nisto da música e, sobre todo, no tema da música tradicional? Mira, empezo, recordo que con 4 anos, donde son meus avós, na parroquia de Candai, pertence a Outeiro de Rei, ali viña unha mestra que pertenecía, que se chamaban a casa de Tío Pedro, e entonces daba clases veranos a todos os nenos do povo. Eu tiña 4 anos e decidín acercarme àquela aira daquela casa e dixen, eu podo bailar tamén aquí. Porque, claro, xa o levaba no sangue, eu necesitaba bailar, tocar, cantar, e entón dixome, por suposto, que pode bailar. E a glifo é onde me iniciei no mundo do baile. E despois, debaixo dun cabaceiro que tiña meus avós, eu xontaba todo tipo de artiluxos, latas de pimentón, frascos de colonia vellos, e cun un par de paus, eu ali á hora da siesta, a meter ruido, hasta que meus avós saían pola ventana e me dicían, pero pararás, por Dios. É chego a verdade que hai cousas que van no sangue, sí, sí, que van dentro, porque con 4 anos me dis. Sí, sí, con 4 anos eu, para min vin bailar, dixen, eu quero bailar. Sí, sí. E ademais, claro, é o baile. E o teu primeiro instrumento, dis? Eso foi moi simpático, porque miña irmá, que é bastante máis maior que a min, tiña un mozo, entón ían casar. Entón o mozo da miña irmá tiña unha frauta e unha guitarra. Eu era o pequeno dos 3 irmãos, somos 3 irmãos, entón xa me tocou a frauta. E a meu irmão tocou a guitarra, que co tempo a guitarra tamén pasou para mí, porque meu irmão oído musical tiña 0, o único que tiña o talento na familia era eu. Pero entón empecé coa frauta. Tiña unha frauta Hohner de plástico desde toda a vida. E aí... As míticas escolares. As míticas escolares de 2 pezas, da funda laranxa. Como é que... É certo, a funda laranxa famosa. Sí. Creo que ainda se segue... Sí, sí, que se segue. Sí, sí, sí. É gracioso. Sí. Como empezas con un repertorio? Sacas de orella? De orella. Nesa época, oír a crase era algo casi surrealista. É decir, eu nesa época tiña 6-7 anos. Entonces un pouco non tocaba pezas tradicionais, tocaba o que escoitaba na radio, que escoitaba nas cintas de casete, intentaba, bueno, emular un pouco eses sonidos e intentar buscar sair sí. Por aí. Hasta que de repente xa chega aí unha idade na que teño a sorte de empezar en cántigas e vexo que a xente toca a gaita. E bueno, e un veciño que vivía no primeiro, vivía no segundo e era asturiano e tiña unha gaita asturiana. Entonces os sábados ensaiaba, deixábame ir a velo e de vez en cando deixábame coller a gaita. Ostras. Entonces eu aquelo era, buah. Primeiro contacto con gaita asturiana. Con gaita asturiana, sí. Que non deixa de ser curioso, porque agora é gaiteiro de gaita galega. Sí, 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 pero bueno, era o que tiña acceso naquel momento. É dicir, aquel veciño escoitaba a gaita, entonces eu dicía a meus pais, oh, podo baixar o primeiro? No, que seguro que molesta, así tal. Pero bueno, ao final baixaba, timbraba, entonces o home deixaba mal e o escoitaba. Tocaba, non é que tocara moi ben, pero, claro, para min aquelo era... Foi en Cántigas logo a túa primeira... Como chegas a Cántigas? Eu empecé a bailar nun grupo que se chama As Feiticeiras de Paradai, que levaban naquela época Marisa e Monse, dúas mestras. Tamén o de mesmo, eu chego con 6 anos, 7 anos, había un grupiño e digo, eu quero bailar. Entonces me dicen, queres bailar? E sabes bailar algo? Digo, por suposto. Entonces xa sabía desde os 4 anos e, bueno, xa me viron bailar e dicir, por vente para aquí, para este grupo. Elas bailaban xa en Cánticas e Flores no grupo principal.
Entón, nun momento determinado me dice, mira, está moi ben que bailes aquí no grupo do colexio, pero por que non te ves a clase a cántigas e tal? Que además teño unha anécdota moi boa. Acórdome que chego o primeiro día a clase de baile, e entón daquela era todo moi, moi ortodoxo. Entón nos enviaran un listado de cousas que eran precisas para ir a clase de baile. Ajá. Tiñas que levar unha camiseta, tiñas que levar un calzado para cambiarte ali, porque isto era na OJE, nos pabellóns da OJE, non podías bailar co calzado que levabas ao chan, e poñía zapatillas. Zapatillas das da casa? Ou... Non, non, claro, aí está. Poñía zapatillas. Eu dixen, ah, eu teño unhas zapatillas de cuadros, de estar claro, na casa. Claro. E ali chego cunha bolsa coas miñas zapatillas. E veixo que todo mundo saca unhas zapatillas de loneta, de baile, e eu, coa miña bolsa de plástico, e dime, e as túas zapatillas? Es que encinas, non as trouxe. Non as facaxe. Porque coas zapatillas de cadros de andar por la casa para bailar non era o ideal. De que anos estamos a falar, Lis? Porque non somos xente nova. Pois pues mira, eu teño 53 anos e estou falando de que la tiña 7 anos. O sea, descontamos 40 anos. 40 e algo. Xa, choveu un pouco, non, sí, non moito. No, un pouco... Estamos no mellor, no mellor momento. No mellor momento. Pero para facernos unha idea, porque claro, ademais Cántigas, coa institución que é, o que representa, sí, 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 non chegar a un grupo ese calibre, cando un é tan cativiño, claro, pues, non sei se dicir un shock, pero é unha experiencia cando menos... Sí, a ver, era a primeira división para un neno de poder ir a unha escola de baile, sí, donde realmente aquelo... Digamos que no colegio bailaba un pouco todo o mundo que tiña un pouco de inquietud, pero en Cántigas iba xente que realmente lle gustaba. E é que non había outra asociación, é dicir, ou bailabas en Cántigas ou non bailabas. É primeira división, claro. Claro, sí, entonces, sí, nese momento, e aqueles festivales que se organizaban no Bello Gran Teatro... Sí, sí. Boa. Mira, tocamos o tema do Gran Teatro con José, o noso invitado, sí, anterior. Saíron historias tamén moi curiosas, vexo que tamén... Sí, eu bailei moitos anos nese Gran Teatro. Nese. Porque ali se facía sempre o festival do Día da Nai e o Día do Pai, que eran, digamos, os festivales das escolas de Cántigas e Frores. E facíanse ali? Sempre, no Gran Teatro. Curioso, mira, descoñecía que se... Claro, porque non existía naquela época o auditorio. Era o único... Derivabas ali todo, todo, sí, o que había. Todo o que había, sí, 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 sí. É unha cousa realmente asombrosa, non? O que se aprende. Sí, no. Muy bien. Grupos, Lis, grupos que te inspiran. Contame un pouco, porque, a ver, eu podo che dicir algún, eu son da época de Milladoiro, non? O primeiro, sí, que escoite a Milladoiro... Para min que me marcou foi Fuxan os Ventos. Fuxan. Fuxan para min... Amás, tuven a sorte de velos en directo cando era moi neno, porque viñeran xustamente á parroquia de Candai, invitados por algún dos veciños que tiña algunha relación personal ou política naquel momento, de esquerdas con eles. Entonces ver aquel grupo cantar, para min foi unha sorpresa completa. A máis, eu recordo detalles, aqueles amplificadores Lombarde, grandes, sí, que levaban dous amplificadores e dous ou tres micros, é dicir, levaban un equipo de sonido precario completamente, pero aquelo sonaba de maravilla para min. E aquelas letras, aquelas formas de empastar. É para todos, porque ademais eu creo que compoñía, iba a decir un ecosistema, non? Transformaban ese tipo de grupo. Sí. O que pasaba ali era realmente especial, era... Que eran tantas cousas as que se cocían dentro dun grupo dese nivel, aquelas voces, aquela maneira de sentir un país, aquela... Non sei, todo estaba ligado dunha maneira determinada. Milladoiro sí, ben máis tarde, e Milladoiro sí que aporta moitísimo, pero xa o vexo máis... noutro plano. É diferente, non? Sí. Si é outro, digamos, plano, que o Fuxan os Ventos é a música vocal e encima un grupo de Lugo. Sí. E Milladoiro, bueno, un grupo moi admirar, pero digamos que xa nos quedaba un poquinho máis lonxe. Todos queríamos tocar como Milladoiro, pero era cantante. Claro, ti velo desde outra perspectiva. Claro, eu tocar, sí, pero o que quería era voces, o que quería era cantar a sementeira, ou cantar, claro, o carro... Claro. Eu... visto desde a perspectiva dun músico, claro, centrado, pásame ao revés, que a ti, claro, pensabas máis en mí. Máis en Milladoiro, e logo é o boom, non? Realmente, eu creo que con estes dous grupos, seguro que é fácil deixarse algún, pois pues sí, aparece todo o que... Todo sí, que son os dous grupos que marcan a historia do Fol de Galicia. A partir de aí nacen todos os demais. Todos os demais. Sí, pero me refiero, grupo vocal por excelencia, Fuxan os Ventos, grupo instrumental, Milladoiro.
E, a raíz, lóxicamente, nace moita, moita xente de moitísima calidad, incluso moi superior ao que nese momento eran. Nese momento había, pero xa requiriu unha certa evolución, sí. Avanzouse en moitas cousas. Digamos que, para min, Milladoiro é o primeiro grupo que profesionaliza a música en escenario. Fuxan, digamos que ten a connotación sentimental, a connotación política, a connotación reivindicativa. Quizás máis a quenlla que fuxan, pero tamén a teñen nese momento. Pero Milladoiro, digamos que xa partimos de músicos profesionais, donde se mistura, por un lado, a xente que vende o tradicional, como é Ferreirós, sí. Nando Casal, e a xente que vende outro tipo de música, como é Antón Seoane, e sí. Toda esa combinación de instrumentos que non eran tradicionais, ¿no? Tamén, quero decir, e unha calidad espectacular. Sí. Claro, saben coller e fan unha mistura moi homoxénea, moi sí. Compacta, e nese momento, claro, rompe os esquemas de todo o que había, non? Sí, sí, por suposto. No, eles fan unha música de calidad espectacular. Que non admirou a Milladoiro no, claro. Seu momento? Claro. E fíxate, estamos falando de música tradicional, estamos falando de música folk, e mesmo música dentro do tradicional cantada, pero, pregúntoche, que outra música tes, Lis? Se é que tes outra música. Sí, bueno, que sexa procuro... túa, que digas, esta tamén... Sí, sí, mira, eu desde moi neno, claro, miña nai son 14 irmãos. 14 irmãos. Entonces, 7 homens, 7 mulleres. Eu veraneo sempre, nos brans, estamos falando... Hoxe a xente se vai de veraneo a distintos sitios. Nesa época, os nenos veraneamos na casa dos avós. Sí. Chega o verán, acabas o colegio, os nosos pais teñen que traballar, vamos á casa dos avós. Entonces eu coincido aí con unha generación de tíos e de tías meus, pues, unhos que me levan 4 anos, outros que me levan 5, outros que me levan 6, que música escoitan? Rancheras. Antonio Aguilar, Jorge Negrete, boleros. Entonces esa é a música na que eu... vivo nesa preadolescencia e, bueno, claro, aprendo a cantar todo tipo de rancheras. É ben curioso, ¿eh? Convidas sí. Aí dos gustos. Non sei se tes ou tiveches alguén que, bueno, pues que te levara un pouco da man o que és hoxendía, non? Que dixera, Lis, vente para aquí, mira, eu vexoche aquí este potencial... É unha época complicada, porque é unha época, por exemplo, ir ao conservatorio está predestinado para xente que xa teña unhos medios, é un parto dunha familia moi humilde, donde a música non ten, non se lle dá a importancia que se lle dá hoxe. Entonces, un pouco teño un referente nun momento determinado que me quere levar para Madrid, para o Ballet Nacional. Eu estaba bailando a moi alto nivel, que era Juanjo Linares, e con 15 anos pero en ningún momento me plantexo dar ese paso, ¿no? Creo que o que vou é enriquecéndome en todos os aspectos que a mí me gustan, sendo moi autodidacta en casi todo, por o que falamos, ¿no? De ir a unha clase, neses tempos ir a unha clase de guitarra, ir a unha clase de gaita, fora de do que era unha asociación, eso era moi complexo. Creo que demostraches moita personalidade, porque non é fácil, sobre todo nese momento, con a idade moito máis nova, tomar ese tipo de decisións, de decir, vou me manter no que realmente a mí me apaixona e incluso descartar ese tipo de ofertas que a priori son... Sí, era atractiva, pero bueno, era moi neno e tiña claro que non era o futuro que eu quería ter. Non... Era un futuro incerto, podía ser un gran bailarín no Ballet Nacional, pero bueno, tampouco non quería... Non querías iso, era outra cousa. Non, non. Voxe pedir, eu creo que é algo complicado, porque igual tens que facer números. Sí. Pero, dende que empezaches, de que grupos formaches parte e formas? Pois mira... Faime aí unha liña temporal, faime aí un... Coche comentaba, o primeiro grupo, Candai. Non ten nome, vou ali a bailar a Aira da Chamamos Casa de Tío Pedro, sí. Casa de Tío Pedro, con Carmiña de Tío Pedro, a miña primeira mestra de baile, As Feiticeiras de Paradai, é o primeiro grupo, digamos, con nome, dai paso a Cantigas, Flores. De Cantigas e Flores montamos o grupo Reviravolta, que nun momento nunha escisión, montamos Reviravolta, e aí é onde empeza a miña parte de docencia. Empezo a dar clase en distintas asociacións de toda a provincia. Pois, para enumerarche, empezo a dar clase na Fonsagrada, en Antaruchas e Sorteiros, en Pedrafita, en Xistra, en Triacastela, en San Martín de Oscos, en Santa Eulalia de Oscos,
en Taramundi, en Baralla, en Airiños do Neira. Creo que, bueno, e quedarán asociacións nas que din clase. Airiños do Orbazai, a día de hoxe son de Lug, Pardiñas, no, na Asociación de Xermolos. Son tantos, e despois, claro, en grupo sí que xa é distinto. Aí, reviravolta, digamos que o grupo tradicional no que medro. Empezo desde os 15 anos e facemos un grupo xa, digamos, fol da nosa generación, pero despois sí que toco outros paos e me vou arrimando outro tipo de músicas, ¿no? Entonces, por exemplo, xa ando colaborando e cantando co Lucus Ensemble, unha auténtica maravilla. Grupos de baile diversos e que xa digo, son tantos que sabía que, que era unha pregunta complicada porque é moitísimo para acordarse. Son moitos, claro, son moitos anos e moitas moitas experiencias e moi interesantes. Vouche preguntar algo, igual é secreto, non se pode dicir. No, proxectos, Luis, agora que falamos de grupos, tes aí algo en mente? Sí, pues mira, estamos a punto, a puntiño de sacar agora un traballo con cun trío, un trío espectacular, con Pablo Gómez e Pilocha, Gran Pilocha, unha das voces galegas por excelencia, donde teño a gran sorte de poder cantar e tocar con eles dous. Entón, é un trío musical que se chama Pano Sedán. Pano Sedán. Pano Sedán, e que vamos a sacar, pues, en menos dun mes, a ir a un traballo que se chama Rosas e Cravos. Tomamos nota, porque iso hai que... Temas galegos e portugueses de clásicos, cunha volta así moi refinada. Como digo, moi de pajarita, de smoking. Cantamos tamén con outro proxecto que é o disco do Orbazai, Orixe, que sairá tamén en 2 meses, tamén ando. Levo un grupo de cantos de taberna con casi 50 personas. Nos metemos contrabaixos, acordeón, violín... Que me contas? Chelo, traveseira... Sí. Ostras! Estás invitado ali a vir a tocar con nós. Tomo xa palabra. Sí. Que conste que onde ensaiades, Lis? En Orbazai. En Orbazai, propiamente. Suena moi ben. Pois mira, temos o acordeón a Gran Begoña, para min das mellores acordeonistas de Lugo. Sí. Na guitarra temos Anxo Buide, moi bon guitarrista. Que boa. Sí. No contrabaixista está Isidro de Sarria. Sí. Temos ao Buzuki a Gusi de Sarria, un dos músicos que tocou toda a vida con Abraham Cupeiro. O violín está Manuel Santín. Tedes espectacular, sí, 50. Sí. Eu xa che iba a preguntar como vos organizabades, porque 50 ben. Persoas... Muy ben. A veces hai que definir a música como a arte de ser capaz de compaxinarse entre todos para poder ensaiar, non? Pero... Aquí é moi fácil, é unha dictadura, hai un dictador que son eu. Ti dis fais así, e claro, fais así, outra. Punto, xa está. A verdade que levámolo ben, e ainda que, home, eu sempre escoito, pero ao final alguén ten que tomar as decisións e facer. Sí, é, bueno, é decidir, non, por donde van. Vou abrir agora así unha especie de capítulo novo, agora que xa fomos sabendo da túa trayectoria de grupos, porque a min é algo que me toca especialmente a fibra sensible, que é o teu obradoiro de gaitas, porque eu teño dúas gaitas, dúas e media, podría decir, ¿no? Pero a que realmente a min me simboliza, me representa algo importante é a túa, que é un regalo de meus avós, que ademais te encargaron ali hai moitísimos anos. Sí. Foi un momento que dixen, ostras, esta gaita... Xoga noutra liga. Xoga nunha liga diferente, non? Sí. É a miña gaita. É a que teño hoxe como gaita propiamente dita, teño como tal, non? A que uso, realmente. Como decides dar o paso, Lis, para fundar un obradoiro de gaitas en Lugo? Vías unha falta de algo? Quixeches aproveitar un momento, unha inspiración? Como foi o tema? Como todo na vida, ao final é complicado e ao mesmo tempo moi sinxelo. Eu estudiei magisterio, educación infantil. Nun momento determinado, eu dou clase de baile, gánome ben a vida, pero digo, teño que facer algo na vida. Entonces decido estudiar. Acabo a carreira, e se me ofrece traballar en Musical Arcoiris.
na tenda de instrumentos musicales con Gerardo e con Arturo Vaquero. Sí, coincidimos nesa época e bueno, encantadísimos, somos moi grandes amigos. E... Entón, despois de 4 anos traballando ali, un día digo, vou a facer gaitas. Foi ese día de revelación, ¿no? Dixete, e dixen a Gerardo, dentro de un ano marcho, que vou a facer gaitas. Tiña entendido que había que avisar, eu pensaba que era cun ano de antelación, non era cun mes. ¿No? Era cun mes. Pero bueno, avisei cun ano. E entón Gerardo riuse, mirou para min e me dixo, bueno, vale, pasou o ano. Tomou xa a broma. E eu un mes antes dixen, oye, dentro dun mes marcho, vou facer gaitas. Nunca na miña vida vira un torno. O sea, viro de poder traballar con él. Sí, sí. E me dixo, pero estás seguro? Digo, segurísimo. Isto que vou facer o resto da miña vida. Vou construir instrumentos musicais. Comprei 2 tornos. E ainda estás? Teño un deles, pero bueno, reconvertido completamente. Comprei 2 tornos e empecé a investigar. Autodidacta completamente. E entón collen a Pepe, que xa nos conocíamos, e dixen, oye, tú animarías a facer o control de calidad dos meus instrumentos, sin facer ningún instrumento todavía. E dixome, sí, oh, tú fais, aprobaremos. E hasta hoxe que estamos colaborando xuntos, levamos 20 e pico anos construindo. E foi un traballo moi de investigación, metódico, e eu creo que eso tamén me veu moi ben, porque non fixen, ou non tomei nada como certo, hasta que experimentei. Claro, se si tú empezas de alumno de algunha escola de construcción de instrumentos, sempre che dan unhas premisas e che dicen isto é así, así, así. Eu non tiña ninguna premisa. Partiches... Para min era todo libre. Claro, tiña os referentes das gaitas de Seibane, das gaitas de Corral, e todo de algún lado partía, pero todo o demais se foi construindo, se foi facendo, e aí foi, o para min, xa digo, chapó, eu xe creo que temos un dos mellores talleres de construcción de instrumentos de Galicia. Deu fé. Ademais, creo que non é este local, quer dicir, foi cambiando de sitio, porque sí. Recordo que antes estabas noutra rúa. Sí, sí, estaba na rúa Alvedro e agora estou na rúa Ceroleiro. E foi cambiando. Era pequeniño o primeiro que che sí, recordo. Sí, o primeiro era un taller, bueno, tiña xustamente os 2 tornos, tiña un taladro, bueno, máis ou menos o que teñan a maior parte dos talleres de construcción de instrumentos. Oxe é un taller... E como cambiou? Porque oxe... Oxe, temos desde impresoras 3D, fresadoras por control numérico, equipo de investigación de sonido... Vamos na outra liga. É outro mundo. De feito, hai unha anécdota moi boa. Nun momento determinado, a nos se nos presenta, que además nos trae a Branco Peiro, un fagot que lle rompera un espigo para saber se o podíamos amañar. Entón, nos... Digo nos porque eu sempre falo de equipo, como Pepe sí, quen fai o control sí, de calidade sí. E miña irmá quen fai os vestidos, as gaitas. Pero bueno, neste caso era eu que estaba no Obradoiro, entonces me digo, "Sí, mano, seña que non lle demos cambiado un espigo a un fagot." Claro, cambiar un espigo a un fagot implicaba 1.500 euros en Alemania. Había que mandar a Alemania ese fagot e cambiar ese espigo. Eu cambiaba espigos de gaita. Non era tan difícil, era máis grande o fagot, pero... Debía ser igual, pero... Home, tomémolo que facer a mão porque non collía dentro do torno, do paso de caña. E cambiamos ese espigo e quedou perfecto. A verdad que quedou perfecto, fixemos un espigo en buxo impecable. Entón, pasou o tempo, nos chamou o primeiro fagotista da Orquesta Filarmónica de Galicia. Si, nos animaríamos a facer reparación de fagotes. Eu naquel momento dixen, mira, nos facemos gaitas, ou algo puntual, non me importa. Pero co paso dos meses, incluso algúns anos, o primeiro fagotista da Orquesta de Sevilla, que é familiar de Abrán, nos dixo que tiña un problema dunhos fagots que lle romperamos espigos e outras pezas, non? E entón nos empezou a pillar vuelos desde Sevilla para traer os fagots a Lugo para reparalos. Uf. E volver a marchar para Sevilla en avión, e empezamos a reparar fagots. E sigues, e seguimos reparando fagots. Claro, eu ao principio reparaba fagots sin preocuparme demasiado cal era o instrumento. Hasta que un día me comenta, no, este fagot que vamos a reparar vale 50.000 euros. Cuidado. No, a mí me deu igual, eu collí e reparei. E digo, e este, eu, que cando me dixo este fagot, reparar este espigo nos cobran en Alemania 1.500 euros. E digo, guau. Entón empezamos...
digamos, non só a facer gaita, sino a abrir un pouquiño o abanico e facer outro tipo de instrumentos de vento, reparar. Ben, o sea, estamos na gloria. Estades aí e moi ben. Sí. Como é o proceso, se eu agora che encargo unha gaita, imaginemos, sí, cal é o proceso enteiro? Dís, ti porque empezas, por onde acabas? Imagino que empezas pedindo madeira, ou tes madeira, sí, e acabas pois, por un proceso de control. Non sempre temos, digamos, que madeira en estocaje é fundamental nun obradoiro. É dicir, madeira en estocaje datada. Uh-huh. É dicir, nos, por exemplo, o boxe, que o bog, mirto, buxo, a madeira autóctona nosa, esa é unha madeira que mínimo debería de ter 10 anos de secado. Nos estamos traballando con madeira que ten 40 anos de secado. E temos madeira, quizás xa hasta a miña xubilación de boxe, para poder facer gaitas con esos anos de secado. No granadillo quizás non necesite tanto, pero sí é moi importante saber en que ano a compras e en que ano a traballas. É dicir, se nos mercamos hoxe madeira de granadillo, que é a madeira, por exemplo, que se fan os clarinetes, os oboes, lle poñemos unha data. E seguramente esa madeira non a traballemos hasta dentro de 4 ou 5 anos. Uh-huh. E vamos facendo un estocaje. Entón, nos temos ese primeiro, ese estocaje de madeira, que está normalmente en taco cuadrado, rectangular, e a partir de aí é onde empezamos o proceso de construcción. Cilindramos, é dicir, poñemos en redondo no torno esas pezas e mecanizámolas todas por dentro. Vanse deixando asentar. Despois dese proceso de furado, que quizáis a parte máis importante, vamos á parte estética, que as líneas de torneado e as líneas de anillado, e, bueno, van así avanzando os distintos procesos e sempre deixando asentar para que os instrumentos vayan outra vez estabilizándose. Claro, uns tempos de espera. Sí, sempre. Na madeira requieren uns tempos de espera. Non sei se empezas en concreto igual, pois polo roncón, ou pola ronqueta, ou polo punteiro. Normalmente empezamos polo punteiro, porque é a peza máis delicada. E entón o punteiro sí que é moi importante que estabilice moi ben. Hai outras pezas que levan máis carga de madeira, uh-huh, entón é máis difícil que poidan torcer ou que nos den máis problemas. Pero o punteiro sí que é unha peza... sendo todas delicadas, o punteiro leva un peso fundamental na gaita. Entonces escollemos moi ben esa madeira, escollémola de todas as pezas, porque además damos garantía de por vida dos nosos instrumentos, pero o punteiro en especial, que esa veta seña moi lineal, así como hai outras pezas no ronco, donde pode primar incluso máis a estética, porque non é tan importante se a veta é recta, sí, a veces incluso unha figura... Dalle unha gracia, dalle un... Justo. Pero no punteiro non. No punteiro que vaya esa línea moi veteada vai implicar que ese punteiro vaya moi direitinho, que sone moi axustado. E falabasme de distintos tipos de madeiras. Eu non sei se tes problemas a hora de... Xa me comentabas que tiñas estocaxe e tal, pero a día de hoxe non sei se hai problema para conseguir determinada... Por agora, todavía non. É dicir, estamos no proceso de que CITES sí que se está empezando a meter con madeiras tropicais. Si hai madeiras que xa están completamente prohibidas. Nos temos, por exemplo, no noso obradoiro, a día de hoxe debe haber sobre 60 xogos de granadillo de Sudamérica. O granadillo de Sudamérica leva casi 15 anos prohibido, a súa tala. Pero claro, nos temos granadillo de Sudamérica de 30 anos. Claro. Entón, e debemos de ser dos poucos que temos xa solo esa madeira. Esa madeira é un lujo, porque decir, bueno, quero unha gaita de esta granadillo, madeira que vai ser exclusiva. Hai outras madeiras que xa incluso está prohibido a súa utilización, como é o pau rosa da India. Porque, bueno, foron esquilmadas e incluso utilizábanse para facer algún dos perfumes de Chanel. Entonces, claro, hoxe xa non se poden nin comercializar, nin se poden traballar con elas. Que diferencia temos? Por exemplo, lis entre unha gaita de granadillo, ou unha de buxo, ou unha de pau violeta, ou... Que matices hai aí, non? Eu sempre considero que o boxe, o buxo e o granadillo son dúas madeiras de primeiro nivel. O pau rosa e o pau violeta, hai que escoller moi ben o pau porque teñen menos densidade. Uh-huh. E entonces sí que tens que ser moi cuidadoso, sobre todo se a hora de escoller un punteiro. E tamén depende moito da tonalidade, porque hai tonalidades como, por exemplo, un re agudo, donde unha madeira que teña moito brillo, o que vai a facer é potenciar esos agudos, que a mellor nos interesa matizalos, claro, que son máis suaves. Entón, por exemplo, o buxo é unha madeira que suaviza un pouquiño todos esos tonos, ou pau rosa, ou pau violeta.
Entonces, moitas veces, en función do instrumento que construyas, hai madeiras que van mellor e madeiras que son un poquinho máis agresivas. Entre granadillo e buxo, igual xa depende máis do gusto do gaiteiro. Sí, do gusto do gaiteiro. En función da tímbrica... Tens unha gaita en buxo, eu teño outra moi parecida á túa, e eu non a cambio por nada. Eu teño moita querencia polo buxo, lisa. Claro, pero hai xente que eu lle digo, no, tú non fagas buxo, fai granadillo, porque tens que ser cuidadoso para ter unha gaita en buxo. Sabes que un instrumento, sempre digo que o buxo é como a cristalería de Bohemia. Sí. E o granadillo é como os vasos destes da nocilla antigos que había, que non rompían ainda cos lanzaras contra o muro. Os vellos, cos que hai hoxe xa. Non, os hoxe xa non. Outra historia. Entón, esa sería unha comparativa moi interesante, non? Decir, buxo é máis delicado, hai que ter cuidado nos cambios de temperatura, sobre todo que non che quede ao lado dun radiador. Eche preguntar pola personalización. Sí. Porque vexo nas túas gaitas a posibilidade de poñer detalles específicos. Sí, hoxe casi o músico pode personalizar o 100% a súa gaita, desde gravados, desde nome, desde vestidos especiais, todo. É dicir, podemos facer unha configuración especial para cada unha das gaitas. A medida, non? Sí. Ademais, comentabas que era a túa irmá quen facía os vestidos das gaitas. Sí. Que xa lle dan tamén choio porque... Sí, sobre todo porque facemos eso, modelos xa moi exclusivos, telas moi exclusivas, entonces... Quero aínda tamén falarche de outra cousa do taller, porque esta é outra das cousas que eu tamén teño, e que a min me alucinou, non? No seu momento, e que me sigue alucinando, porque cada vez que acollo a facilidade que teño para empastar ou afinar con outros músicos, pois axuda moitísimo. E é o tema do punteiro afinable. Sí. Punteiro afinable non quero deixar escapar da entrevista, Lis, porque... Para nós foi o que marcou en un momento determinado o prestixio do noso taller. É dicir, eu sempre creo que cando chegas a un mundillo, a un gremio, tens que aportar algo. Porque senón pasas a ser un máis. É dicir, se o nivel da construcción, cando nos chegamos, está no nivel 9, e nos chegamos e quedamos no nivel 7, nunca vamos a facer nada que realmente aporte nese gremio. Nos, creo que nos puxemos a ese nivel 9, pero ao mesmo tempo aportamos un instrumento novo, unha mellora. É dicir, hasta ese momento, os punteiros estaban concebidos nunha sola peza, e afinar, tú sabelo ben, era complicado, porque había que andar na palleta, e ás veces non era factible, ou non era o suficientemente rápido para un directo, cando tú precisabas nun momento determinado tocar unha peza e non podías andar. Eu, para mí, esa foi a clave. Claro. O de estar no directo. Nos aí, ese estudio que se fixo e esa construcción dese punteiro afinable, unha, deu-nos o primeiro premio Artesanía de Galicia. E vexe preguntar por ele. Sí, deu-nos, ganamos a primeira edición do primeiro premio Artesanía de Galicia, ademais. Contanos un pouco en que consiste. Así, para a xente que nos está vendo, que é isto do punteiro afinable. É moi fácil de entender. Ao mellor hai xente que non conoce exactamente unha gaita, pero si conoce unha guitarra. Entón, unha guitarra ten 6 cordas. E ten un clavixeiro que vale para afinar as cordas. Se nos eliminamos ese clavixeiro, como afinamos esas cordas? Que metemos un tensor de madeira e vamos empuxando. Claro, é moi fácil afinar unha guitarra. Lle vas xirando... Hasta que chega. Hasta que chega a afinación. Nos o que facemos no punteiro é rompelo en diferentes pedazos para poder encollelo ou estiralo. Claro, se o encollemos, facémolo máis agudo, se o estiramos, facémolo máis grave. Hasta ese momento, se tú non tens ese instrumento, non eres consciente de todo o que te aporta. Claro, nun momento determinado, decía Pepe un día nunha conversa, decía, claro, ora está tan acostumbrado a tocar co punteiro afinable que de repente, cando está desafinado, xa vou e tal. E de repente estou cun fijo e a tendencia é a ir a estiralo. Si fuera... non podo. De feito, no Conservatorio de Lugo, onde está o gran mestre Brais Monxardín, hoxe todos os punteiros que se fan para o conservatorio teñen que levar mesa afinable. É unha xa mínimo. E é lógico. Eu non sei se o mencionamos, pero cando falamos de Pepe, igual o dixemos ao principio, pero estamos falando de Pepe Bamonde, quero dicir. Non sei se ni se necesita presentación, polo menos para os gaiteiros non necesita presentación. Algún día ten que vir por aquí tamén. Porque... Pepe, a ver, para mí foi desde o primeiro momento un luxo poder contar con Pepe Bamonde para facer o control de calidad e a investigación e o estudio, e seguimos sendo, grandes amigos e seguimos traballando xuntos
desde o primeiro momento, pero tamén sempre porque houve un respeto, unha admiración e ao mesmo tempo saber que papel ocupaba cada un. Eu en ningún momento me plantexei nunca poñer en cuestión calquera das decisións que Pepe podía decir, oye, isto está mal ou isto está ben. Ese era o seu traballo, si el decía isto non vai, pois hai que solucionarlo. Non me plantexaba nin tan siquiera, pois o mellor está equivocado, non. E gracias a eso si funcionamos e funcionamos ao 100%. Fomos o primeiro taller, e creo que o único, que traballa cun artesano e un músico profesional facendo control de calidad. Que estea Pepe, para min, ademais que foi o meu mestre, un dos meus mestres, pero é o último, é o grande, non? Sí. Que o diga Pepe, ou que faga un control de calidade Pepe nese sentido, é unha garantía sí. Total e absoluta. Claro, os nosos instrumentos salen do obradoiro probados e postos a punto. Entonces non hai marxe de error. Eu recordo cando me chegou a gaita, proveina, como xa sabía el como tocaba eu, foi graciosísimo, porque foi collela e xa, ostras, porque está feita para min. Son eu, que, nin, sí. Nin que fose eu, non? Que, en ese sentido, pois, é un luxo, non? Sí, sí, contarte que, sí. Deste tipo de cosas. E ademais, do punteiro, eu constame que algo hai dunha ronqueta. Sí, a ver, non sempre estamos investigando. Neste caso, unha das demandas que tiñan os gaiteiros, sobre todo os gaiteiros xa de primeiro nivel, e que iban a concurso e todo eso, era ter unha ronqueta que afinara en sol, na quinta, falando de punteiros en dó. Unha ronqueta é, para que nos entenda, un pouco máis pequeno que vai no lateral. Temos o ronco pedal, se estamos falando dunha gaita en dó, que afina en dó grave, dúas octavas por debaixo do punteiro, e estaba a ronqueta estándar que afinaba unha octava por debaixo do punteiro, que era unha ronqueta en dó. Entón, empezou a facer a moda de incorporarlle unha tercia, que era esa ronqueta feita en dúas pezas, pasala a tres pezas e buscar unha sonoridade de un sol. Facer o que se chama quinta do sol. Sí. Entón facías ese acorde. Hasta aí moi ben, claro, era unha ronqueta que tiña pouca sonoridade. Era igual que na fixera, é dicir, que a fixera Corral, que a fixera Seivane, que a fixéramos nós. Porque, digamos, eu aquí poño un exemplo que é moi fácil de entender. É como se de repente nos un autobús e metemos un motor dun 600. Nas costas abaixo non vai a ter problema, vai a tirar. Pero nas costas arriba non vai a subir, Entón, aí, o pallón era pequeno, porque partíamos do pallón que xa tiña a ronqueta de dó, e o que facíamos era estirar cun tramo moi delgado, digamos, cun furao moi pequeniño, entón, esa ronqueta tiña motor moi pequeno e moito chasis. Claro, despois os gaiteiros empezaron a demandar a ver se se podía conseguir que esa ronqueta, ainda que fora cambiando o pallón, era un fa, unha cuarta, porque hai veces que tocando a gaita en dó, sí. Tocas en fa, entón a ronqueta en sol non valía. Necesitas movelo. Claro, e era moi difícil, porque no momento que xa estirabas máis, é dicir, se aí ibas ao límite no sol e ibas a estirar a unha tonalidade de fa, todavía tiñas que estirar máis esa ronqueta, non daba, rompía. Xa ese motor non chegaba. Entón nos decidimos que había que reequilibrar todo iso. Había que poñer un motor moito máis grande e un chasis moito máis pequeno. É dicir, pasar o autobús a unha furgoneta e pasar o motor de 600 a un motor de furgoneta. Sí, señor. E entón todo funcionaba moitísimo mellor. Entón conseguimos un sol sólido, unha nota de sol casi de ronco, máis que de ronqueta, con pouco aire, con pallón de ronco. Sí, porque ademais, se vas forzando as cousas nos instrumentos musicais, a medida que te achegas aos extremos, estás perdendo cousas. Non estás no, digamos que na posición natural do instrumento, e iso pois acaba pasando factura, é algo que... Claro, pero bueno, nos aínda fomos aí, demos un paso máis, que de repente nos encontramos e dixemos, bueno, isto está genial, pero se ahora xa temos a estabilidade no sol, cun tamaño de ronqueta prácticamente de si bemol, podemos estirala a fa. Claro, o problema era, se temos que cambiar pallón, xa non é versátil, porque eu estou tocando en directo, teño que andar sacando a ronqueta. Non, isto ten que ser unha afinación rápida. Entón, fixemos unha prima, a primeira parte desa ronqueta tubular. E entón, tú estiras esa primeira como as flautas de émbolo. Esta sí, estiras sí, un émbolo, e entón, consigues levar sol, fa, sol, fa. Claro, a xente cando aprobou e a viu, quedou encantado porque era moi versátil, moi estable,
e daba todo aquilo que os gaiteros estaban buscando. Agora que falamos de todas estas cousas, que son realmente impresionantes, a mí xúrdeme tamén facerche outra pregunta, que temos gamas de gaitas, Lis? Temos distintas gamas, ou digamos que son todas personalizables? Temos gamas, eu sempre digo, en canto tuneado. Exactamente, a calidade sempre vai eu ser sempre digo, altísimo. Eu teño ali unha gaita con moito atrezo, digo, esta gaita é unha gaita cara, pero son exactamente igual que esta gaita das baratas. Porque nós non facemos gaita barata, facemos gaita de calidad. Pero, digamos, facemos gaita sencilla. Sí, hai xente sí, que sí, quere pagar só o instrumento, e o vexo lógico, e hai xente que dice, no, quero un instrumento, pero quero un instrumento personalizado, e con quero que me metas grabados aquí barrocos, ou que me metas aquí un grabado celta. Entonces todo eso, lógicamente, hai que pagalo. Pero non fai que un instrumento sone mellor. Sabes en que estaba pensando eu tamén? No practice set. Ah, de William Pipe. Por eso che decía, desa é máis do outro, porque creo que tamén imprimes punteiros sí, en 3D, cun fol para ensayar e practicar, non? Sí, a idea nosa dos punteiros impresos en 3D foi un pouco para facer investigación. Claro, durante moitos anos, e sobre todo cando ideamos o punteiro afinable, invertimos moitas horas e moitos cartos. Cier, podo decir que chegamos a facer máis de 200 punteiros afinables nos distintos procesos de investigación. Eso é moi costoso. É moi costoso. Claro, imprimir, nós as impresoras que temos lle leva a imprimir un punteiro 24 horas, aproximadamente. Sí, pero para investigar é fantástico. Claro, entón tú faz un plano e corrixes e modificas aquilo que necesitas. Entón, para eso, genial, nos viñeron moi ben as impresoras 3D. Pero tamén lle sacamos un segundo partido, que é dicir, bueno, hai xente que nun momento determinado necesita unha gaita para empezar. Entón, nos ofertamos un practice, por exemplo, impreso en 3D, que nun momento determinado, se tú queres cambiar por unha gaita xa de madeira, xo recollemos, xo abonamos, é dicir, xe descontamos a parte proporcional, e é casi como se fora de préstamo. E tamén, para tonalidades que dices, bueno, pues, nun momento determinado teño unha gaita en do, pero teño que tocar unha peza en sol, pero non vai a ser algo que toco habitualmente, bueno, pues, podemos imprimir un punteiro en sol, un punteiro en la, ou en si bemol, que abaratas moito coste para alguén que non lle vai sacar un partido ese punteiro. Pero o funcionamento sigue sendo moi bo. Sí, sí, moi bo. E de feito, a nosa calidad. Eu diríache que é algo moi recomendable para pensar en escolas ou institutos ou... Aí xa tamén podo dar eu fé, e funcionan moi ben. Mencionabas a gaita irlandesa. Quero a ver que me contas da gaita irlandesa. Bueno, nun momento determinado, isto foi simpatiquísimo. Chegou Abraham Cupeiro, o noso obradoiro, é un dos nosos grandes amigos e dos nosos grandes clientes, porque a verdade é que facemos moitas cousas para Abraham. E entonces, nun momento determinado, ele tiña que tocar nun dos seus concertos a William Pipe nun par de temas. Porque ele, bueno, xa se sabe que é un poliinstrumentista, entonces en directo, pues, ao mellor nun concerto manexa 15 instrumentos. E non dá tempo a poñer a punto todos esos instrumentos, a quentalos para que sonen. E non podes parar un concerto. É dicir, tú si estás tocando coa Filarmónica de Galicia, a máis era justamente coa Filarmónica de Galicia, non podes decir, mire, señores, espere que vou afinar a gaita, e entón o público esperen aí 3 ou 4 minutos, que a ver se a poño a punto. Entón me dixo, joi, non habrá algunha maneira de poder chegar, eu coller a gaita e xa entrar e que esteña afinada, porque claro, cando me poño a tocar está baixa ou tal. Digo, bueno, pues aplicamos o mismo que fixemos na gaita galega, aplicámoslo na William Pipe. Unha mesa afinable. Fixéstela con mesa afinable. E dixo Abraham. Sorpresa, E dixo Abraham, e iso vai a funcionar? E digo, home, eu digo, che que sí. Isto era un sábado, teña concerto un domingo. E me dice, ostra, e atrevería hasta facelo? E dixo, Abraham, si me atrevo, ahora mismo. E xusto, cortara un trozo, e nese momento di Abraham, ostra, que toco mañá. Digo, bueno, malo seña que non funciona. E bueno, funcionou a primeira, claro. Ostras. E de repente foi a Irlanda, con esa William Pipe, fixemos unha para él tamén, xa fixemos un punteiro, aproveitando, e fliparon, alucinaron cando viron, claro, que de repente, porque este problema o teñen todos. Claro, claro. É algo que se pode levar a calquera... Claro, aparte unha gaita moi delicada, porque nos dividimos as gaitas entre gaitas de secano e gaitas de regadío. Sí.
Claro, as gaitas que a gaita galega é unha gaita de regadío, nós soplamos directamente e incorporamos aire e saliva, entonces é unha gaita que humedece a palleta. Pero a William Pye, como as gaitas nórdicas, son gaitas de secano. Secano. Levan fuelle e barquín. Sí. Entonces en ningún momento metes humedade. Entonces esa palleta dura eternamente e non lles gusta nada andar na palleta, manipular, porque claro, podes estropear e conseguir volver a empalletar esa gaita. Entonces, é complicado. Ahí, no, funcionaban perfectísimamente. Qué maravilla. A ver si me paso algún día otra vez por ahí, pero no sé. A ver, a ver. Si hoxe encargo xe unha gaita, Lis, canto tempo sí. vai estar dando así en... Depende que gaita. Vamos poñer así unha media. 3 meses, máis ou menos, estamos entregando. En 3 meses tes a gaita feita. Sí. E o control de calidade, canto tempo dura? Quer dicir, Pepe colle esa gaita, sí. Está aprobando, afinando, ten unha... No momento que nos temos acabada esa gaita, incluso antes, os punteiros xa pasan a Pepe e Pepe vai rodando esos punteiros. Nós temos unha sala de probas con estudio de grabación donde se aclimata todo a temperatura idónea. Se fai por contraste sempre, é dicir, Pepe digamos que ten unha serie de punteiros estándar que están empalletados. Entonces, en función de esos punteiros, se levan os outros a ese sitio. E aparte, bueno, aparte de afinador de oído, que é fundamental, e se lles buscan aquelas peculiaridades, porque nunca existen dous punteiros exactamente iguales. Isto de facer unha réplica exacta de un punteiro a outro punteiro non existe. Non é madeira, non? Non, non, existe nin no plástico. Claro, sempre hai pequenos factores é imposible que replicar. Exacto, entonces aí é onde amou do artesano e amou do músico. Entonces de repente Pepe, coas súas lixiñas e as súas cousas, matiza aquelas notas ou me dice, oi, ábreme esta nota unha décima máis, e entonces se leva a punto, se empalleta e aí se roda. E ese rodaje ao mellor leva 2, 3 días hasta que esa palleta que vai levarse a ese punteiro se estabiliza. Xa... Oíte falar de tornos, lixas, gubias, non sei. E digo, vale, cantos departamentos tes ti no taller? Porque... Mira, temos a zona de tornos, donde hai neste momento 1, 2, 6 tornos. Dous tornos por ordenador, o resto son tornos convencionales. Despois está a zona de furado, onde furamos con brocas cañón. As brocas cañón teñen unha peculiaridade, inventaron as os alemanes na Segunda Guerra Mundial para furar o armamento. Claro, son unhas brocas que dan, van refrigeradas por aire por dentro e chamanse cañón non porque foran para furar o armamento, sino porque teñen como unha especie de cañón por sí. Donde devolve a viruta. Entón, o acabado desas brocas é espectacular. Temos só unha sala para furado e un solo torno para furar todas as pezas de madeira. Donde aí neste momento debe haber unhas 40 brocas diferentes de distintas medidas. Temos unha sala de fresado dentro do mesmo taller, que é onde están as fresadoras de control numérico, fresadoras manuales, taladros e demais. Pois temos unha sala de gravado, onde gravamos, de gravado e de impresión 3D, onde temos unha máquina de gravado de joyería de alta calidad, onde facemos todos os gravados en redondo, en aceiro, en plata, en latón, e imprimimos todas as pezas de impresión 3D. Temos unha sala, que é a sala de probas, que a sala de probas é estudio de grabación, donde todos os instrumentos, cando se acaban, pasan ali, se aclimatan, e é ali onde se empeza todo ese proceso de posta a punto e de entrega. A combinación, porque vexo, entre alta tecnoloxía, digamos que pues, o saber labrar madeira de forma artesanal, pues, está ben conseguida, é algo que cuidades, porque, ademais, que se percibe, ¿no? No propio taller, e haberá imaxes por aquí neste programa. E, bueno, pois a verdade é que foi un placer. Gustaríame que dixeras así xa para ir rematando redes sociais, páxinas web, como te pode encontrar a xente que queira encargarche unha gaita ou reparar un fagot ou pois, o que sexa, ¿no? O que sexa. Pois mira, nós temos páxina web, www.lislatas.com, me parece. Pode ser. Non te extrañes porque na páxina web no que un non entra, a min pásame a mi uno. Facebook. Que non te acordas. Facebook, miro pouco. Somos pouco de redes sociales, somos máis de boca a boca. A ver, pero estamos... Que non que te chamen por teléfono. Claro, que aí van a separar o teléfono, seguro. Justamente, esa conversación personal, porque sempre é unha maneira de ver que o que quere realmente o músico. E...
gracias a Dios nunca tuvimos problema de que nos faltara traballo e estamos traballando a alto nivel. Entonces, gustame máis a vida real que a vida virtual. Sí, sí, o trato directo. Sí, non... entonces, as redes sociales dedico yo xusto. A veces colgo algún vídeo que coincide de Abraham ou de alguna... De feito, non sacamos moitas veces nin a publicidade das cousas que facemos. Van surxindo por boca a boca. Oye, coín que fixeites unha ronqueta, oín que tedes un soprete extensible. Claro. Tes un soprete extensible? Sí, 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 claro. Acabo de enterarme. Todas as gaitas ahora nosas levan soprete extensible. Pois entón sí que che teño que facer unha visita, porque non me vai vir mal a min un... Para que quede máis longo. Sí, porque claro, me quede un poquinho máis longo. Xa te visitarei agora en breve. Vai a última, pero é que esta é sempre a que fago a todos os invitados que pasan por aquí. Como ves o panorama actual da música galego tradicional? Está no mellor momento. É increíble, pero está no mellor momento por unha razón moi sencilla. Cando eu empezaba no mundo da música tradicional, éramos catro raparigos os que nos adicábamos á investigación, os que nos adicábamos á música tradicional, estábamos catro grandes grupos, e despois era unha música de espectadores. É dicir, non había foliadas, non había seráns. Hoxe a xente nova quere participar. É moi raro non conocer xente que non vai a unha festa a tocar, hoxe de repente te dicen, oi, cae uns cantos de taberna, cae unha foliada, cae un serán en tal sitio, e está a tope de xente nova. Móvese moito iso agora, sí. Moitísimo, moitísimo. É sorprendente. Sí. E despois que houve fenómenos, que nos viñeron xeñal, o das Tanxugueiras, e que non ganaran para ir a Eurovisión, foi o mellor que nos puido pasar. Ti crees, logo? Porque a fama que lles deu, sí, seguramente non houvesen feito nada en Eurovisión, porque Eurovisión é un mundo complexo, pero esa polémica de tal, a nós nos veu ben porque de repente... Desde fora de Galicia entenderon que había outro tipo de música que non era só música andaluza e... Que aquí se facía unha música de calidad e de repente que isto existía e que era diferente. É dicir, Hispanis non é só Andalucía. Galicia é sitio distinto e con calidade. E non só para comer e para vir de mariscadas e de turismo. Entón, a música galega empezou a verse de outra maneira. Non xa habíamos, xa sabíamos. Sí, pero é o que dís, non? Que traspasa fronteiras facendo así. Claro, que deixou de ser música de espectadores onde o público estaba sentado na súa butaca escoitando a Milla do Oiro, escoitando a Luar na Lubre, a que a xente iba ás festas a coller a súa pandeireta, a bailar, a tocar, e hoxe todo mundo toca, todo mundo baila. E iso é, para mí, xeñal. Pois quédome con esa última reflexión, Lís, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Un placer. Igualmente. E nada, pois agardamos que disfrutarades do programa. Xa quedades convidados e convidadas para a próxima e vémonos en breve. Deica lo guiño. I'm going to go to the hospital.